sacou a Consellería de Educación unha cousa nova, un proxecto de millóns de euros, por suposto, sobre o uso das pantallas fora da escola. É un contrato que poden asinar o alumnado de acordo co profesorado e ca familia, claro, porque isto se vai á casa, terá que estar a familia aí metida no allo, sobre o tempo que van usar as pantallas e creo eu que como. Eu non entendín moi ben, e este é un dos problemas, dá igual, porque eu cando protesto ninguén me fai caso, pero así, lendo entre liñas, paréceme que van ter que ir alí que asinaron cun profesor ou cunha profesora, contarlle que viron no móbil na casa ao profesor ou profesora, que é unha autoridade, garantirme que lle tes que contar ti o que ti fas na túa casa e o que fai a túa familia logo tamén. Bueno, en fin, é que non me quero quentar, pero xa me quento. Eu falei hai unhas semanas do da biopolítica nas aulas. Eu, hai uns anos, intereseime moitísimo pola sección feminina. Este libro fabuloso de Begoña Barrera, que o recomendo a quen teña interés, paga a pena, e cando gústame moito o que pon ao pé do título, que é Historia dunha tutela emocional. E, ademais, eu merquei libros da época, porque me interesaba moito ver que se facía nas aulas, non? Despois de ler a Begoña era como, pero isto como operaba de verdade, non? Todo isto podo conectalo con todo o que falei de Foucault, que falou moito deste tema das escolas e das tutelas. Crear suxeitos que precisen esa tutela. E daquela volvín a Foucault, vendo isto que saca o PP. Foucault falou da psiquiatría, da saúde mental, e non é que negou que existe a enfermidade mental, mas sí que dicía el que esa psiquiatría do século XX funcionaba pola normalización. Era quen definía o que é normal e o que non é normal. Falou de tres individuos, ou seja, tres categorías, que sería aquel enfermo mental que non ten solución, non? Un monstro, unha persoa que hai que institucionalizala. Falou do onanista e falou das persoas a reformar. E aquí entra a escola. Tomei unha nota. Aquel individuo a reformar, a corrixir, a reconducir, pode ser o neno indisciplinado, o lorchan, o histérico, bueno, os delincuentes, reincidentes e o anormal cotiá. Mas eu, indo á escola, o indisciplinado, o bajo e o histérico son tres crianzas que me vou quentar, que dende hai anos que eu puiden ver a escola entrar na miña casa, son tres crianzas que se están protocolorizadas, que son o TDAH, que se ten moita hiperactividade é o indisciplinado, e se toca máis a atención é o lorchan, e o histérico, que diría Foucault, é o alumno TEA. Eu isto sentinlo a unha psicóloga e calei a boca, porque quen son eu que son unha ninguén? E calei a boca, pero dixo algo que xa non se di autista e Asperger, porque había xente, dixo así, falou en primeira persoa do plural,
había persoas que non nos centraban, si, nin nunha cousa nin na outra. Por iso se creou o espectro autista, para que poidamos clasificar, Dios me perdone por falar así, ao histérico, que non nos centraba. En fin, Foucault dixo algo sobre este individuo que imos corrixir, vai ser na cadea, nos hospitais, dalle voltas, pero eu quero ir aquí ao tema de a escola. Mais eu no outro vídeo xa falei de como a escola deriva aos Sergas. En Galicia, sí. Pero hoxe veño con outro tema. Para corrixir, a escola, para corrixir, crea disciplinas. Aquí poderíamos falar microfísica das disciplinas. E aquí o que fai a escola é controlar os horarios e fai un traballo de vixianza que serve ao poder. Fai rexistros, que aquí é onde eu digo, vas asinar cun profesor, profesora, un chaíñas, que Dios me perdone por falar así, porque esta xente non se vai plantar de cara a isto e decir hasta aquí podíamos chegar, porque non o van facer, porque os coñezo, porque levo anos molestando o ensino. Cantas horas usas o móvil na casa? Sí? E imos crear ademais rexistros, e que van crear rexistros de canto usan o móvil e para qué. É que vos lo digo eu, e non preciso unha bola de cristal para ver o futuro, porque aquí de verdade que o profesorado se planta de verdade a dicir non queremos administrar as vidas da cidadanía, das familias, é que despois preguntámonos como triunfou o fascismo. E tú me lo preguntas. En fin, o tema da avaliación, que a avaliación, sí, claro, aquí haberá unha avaliación de se a persoa cumpriu co contrato. Cando eu falo de etiquetas, protocolos, eu os protocolos escolares non os vexo como carga burocrática, vexos fillos da lóxica fascista. Etiquetas, protocolos, a clasificación temperá. Canto antes os metemos, mellor creamos o suxeito que é administrable. Hoxe administra a escola, mañá administra o goberno. É así. Unha infancia xestionada, unha tutela emocional, diagnósticos que organizan as vidas, protocolos que organizan as vidas. Sí? Isto é realmente un fío propio de Foucault. Eu levo anos vendo. A min, eu escandalízome e ás veces ríome de que sexamos, a min o que me rebenta a cabeza é persoas que nos consideramos unha xeración preparada. Preparada para qué? O sea, que fantasía é millóns de euros anuncialo a bombo e platillo, que cho compra o profesorado para xestionar a cidadanía? En serio? Para rexistrar o que fai a infancia cando sai diso que son institucións. E aquí entra o problema. Se hai etiquetas, e hai protocolos, e hai clasificación, e é unha infancia xestionada, o que se fai é sustitúese o vínculo humano por todas esas tranjalladas. Anúlase
o criterio das persoas adultas, desas familias que dirán, ai, que dixo esta escola é asino, pero dese profesorado que compra un proxecto que sigue unha lógica fascista, que eu quero dicir, porque esa progresía é a primeira que abre a boca para chamarche fascista. E compran que a min voa-me a cabeza. Esa é a xente que fala de pensamento crítico. Pero en que momento a escola asina e contratos do que ti vas facer na túa casa, cas túas criaturas, de verdad. E, por suposto, eu anoteino aquí convertir sempre a diferenza en xestionable, nun expediente. Todo o que sae da norma ten un expediente. De verdad. Estaría Foucault tomando notas. A pregunta de Foucault, despois de tomar notas, ao ver aquí, se ven aquí a Galicia hoxe, diría, anoteino así, que fai a sociedade galega, que fai o profesorado, e que fan as familias cando aparece o que non encaixa? Acompañan e escoitan? Ou clasifican para que todo siga funcionando? Estamos facendo cousas innovadoras como esta tontería. Non, voulle chamar tontería, dame igual que coste 20 millóns de euros. Para que a sociedade poida seguir igual. E véndeno, e pode parecer bo. Mais hai que sempre cuestionar se é unha arma de control, unha arma de poder, porque toda a merda métese na escola. É unha escola que lle pide contratos ao alumnado e á familia, por extensión, para regular a vida fora da escola, non está educando e non está coidando da sociedade, si? Non está fomentando o pensamento crítico e non está preparando cidadás libres. Está tutelando a infancia para crear unha sociedade que precisa tutela. E os gobernos, que lles leva a idea tutelar, son eses que na base teñen a palabra que tanto vos gusta usar, que é fascismo, e a escola, en Galicia polo menos, leva anos seguindo a lógica fascista de clasificar a poboación, de administrala, e de tutelala, e de meterse ata a cociña de todas as familias. E iso fai no profesorado que di que si pensamento crítico. Por se o vin desde fora, desde dentro, debe cheirar a fascismo,